O despaís. Giovannino Perdetempo era un gran viaxeiro. Viaxa que viaxa, acabou dando co despaís. «Pero que clase de país é este?», preguntoulle un paisano que tomaba fresco baixo unha árbore. O paisano, por resposta, tirou do peto unha fialapis e mostroullo coa palma da man ben aberta. «Ve isto? É unha filalapis». «Nada diso, é un desafialapis. Serve para facer crecer os lapis cando se gastan e resulta moi útil nas escolas». «Magnífico», dixo Giovannino. «E que máis?» «Ademais temos o descolgadoiro». «Quererá dicir o colgadoiro?» «O colgadoiro non serve de moito se non se ten un abrigo para colgar nel. Con noso descolgadoiro é diferente. Nel non hai que colgar nada, xa está todo colgado. Se un necesita un abrigo, vai alí e descólgao». «Quen precise unha chaqueta non ten que ir comprala, pasa polo descolgadoiro e descolga unha». «Hai un descolgadoiro de verán e outro de inverno, un para homes e outro para señoras, e así aforramos moitos cartos». «Unha auténtica maravilla. E que máis?» «Ademais, temos a cámara desfotográfica, que no canto de tirar fotografías fai caricaturas e así botamos unhas risas. Despois tamén temos o descanón». «Ai, que medo!» «Todo o contrario. O descanón é o contrario do canón e serve para desfacer a guerra». «E como traballa?» «É facilísimo, mesmo un cativo pode manexalo. Se hai guerra, tocamos a descorneta, disparamos o descanón e a guerra desfaise de contado». «Que maravilla aquel despaís!» E colorín colorado, este conto está rematado.